Onde son coñecido e onde tiven un pouco de repercusión é en redes sociais e a través de Twitter, sobre todo, onde fixen divulgación ou contidos divulgativos sobre fútbol, un pouco de seguimento do que é o fútbol galego e un pouco tamén no plano internacional. É algo que comecei a facer xa, bueno, levarei 6 ou 5 anos perfectamente, e, bueno, pouco a pouco foi medrando a cousa, ata o punto de que a día de hoxe, a base de publicar ese tipo de contidos, pois contactou comigo Radio Galega e colaboro en Radio Galega e estuve en varios espazos que eu creo que son de certa repercusión e que tamén me axudan a chegar a máis xente. Ao final, a labor de scouting ven sendo de documentación e información sobre un xogador, un equipo, o xeito que ten de xogar un equipo, un xogador, unha liga, unha competición. É algo que fai os departamentos, sobre todo de captación dos equipos. Ao longo da miña vida sempre houve momentos nos que tiven curiosidade sobre determinadas materias ou determinadas cousas, pois con isto do fútbol pois foi semellante, tiven ese lado da especialización a título persoal un pouco no plano do scouting. Fixo o carné de adestrador tamén o primeiro ano para ter esa experiencia e creo que foi interesante. Despois todo o que puden absorber eu a nivel lecturas, a nivel libros que tamén che dan esa teoría de como é un modelo de xogo, de tamén certos coñecementos tácticos básicos, noción básicas, todo iso acompaña o que xa tes previamente como xornalista, que, bueno, tamén hai unha base deontolóxica, evidentemente, e se atopas ese punto común eu creo que podes facer cousas interesantes e creo que un pouco onde tentei enfocar eu o que fago. Contactaron eles conmigo hai anos, eu, por desgraza, deixaba Compostela ese ano. Este ano, esta temporada que volvín a estar por Compostela, pois xa chameilles eu a eles, porque sabía que había ese interés no pasado de poder facer algo en común e tal, e nada, foi moi fácil e deuse polas dúas partes. Foi un ano no que estiven prestando a miña man e que foi unha experiencia máis para todo o que xa fago. Pero o caso é que fixe un análisis sobre el, que era un xogador que era propiedade de River Plate, que sempre foi unha cuna de talento tremenda. Eu tamén teño bastante afinidade a River, era un xogador que me chamaba a atención, que estaba xogando daquelas en Defensa e Justicia, con un equipo de Argentina. E ás poucas semanas, creo que foi, ou poucos días, contactou comigo alguén que era coñecido del, alguén que era do seu círculo personal, podemos dicir, e quería un pouco o contido gráfico que había nese hilo a título persoal se lle podía pasar por mail. Deuse ese contacto no que tiven que pasarlle por mail ese contido e, bueno, ver que tempo despois acabou sendo campeón do mundo, pois é algo que fascina, é algo que che deixa esa sensación de dicir, ao final fixe un traballo para alguén ou compartín un traballo para alguén que agora é coñecido por todo o mundo e é prácticamente unha superestrela do fútbol. Ata agora o do Búfalo de Tomiño creo que é o último, que ademais elixiu no Pablo hai pouco, e sobre todo o do Kraken. O do Kraken que foi moi particular porque o primeiro ano pois era un xogador que non tiña minutos apenas, ninguén confiaba nel, e eu a partir da pretemporada do ano pasado creo que empecé a chamarlle Kraken e, bueno, ao final deuse todo para que fora un xogador que agora pois a xente ten bastante expectativa con el e ten pinta de que pode ser un xogador tamén importante esta temporada no Celta. O tema de alcumear os xogadores como que moitas veces saeme natural e, bueno, cadra que algúns calan entre a xente, por tema das redes sociais tamén é fácil que cheguen a eles, e ao final, pois, facendo insistencia, facendo campaña, entre comillas, acaban chegando e nada, é algo máis que un se eleva. Eu realmente tomo dun xeito máis humorístico e gustame que a xente tamén comparta comigo iso, pero, bueno, é algo que se dá sobre a marcha, é curioso.